O sector pesqueiro reclama máis axudas para paliar o aumento do prezo do combustible para o sector. O Estado dará unha axuda única segundo a eslora da embarcación, algo que a pesca considera insuficiente. Un dos gastos diarios aos que ten que facer fronte un barco pesqueiro é o combustible. Dende a retirada da bonificación dos 20 céntimos por litro, este sector viu como se incrementaban de novos gastos. O Goberno Central sacou unha liña de axudas a que os profesionais presentaron alegacións. Nestes momentos estamos a espera, acabouse o tema, o plazo de alegacións, nos lle fixemos as alegacións pertinentes que non estábamos conforme cas axudas do Estado, que son axudas do Estado, que se nos quería meter as embarcacións, unha, porque estaban mal feitas, porque vai por eslora de embarcación, e outra que non sei o único que nos podía compensar e podía aliviar un pouco serían eses 20 céntimos ou 30, o que fixera falta, según o que subira o combustible para as embarcacións, non? A embarcación que tivera que ir para a mar, pasara por o sortidor, facer combustible e que paliara un pouco. No tema das esloras, estuvemos comprobando, 20.000 voltas que lle damos é unha axuda única para todo o ano, polo que se contemplan certas cantidades segundo midan as esloras das embarcacións e só se fará un pago na anualidade. Hasta 10 metros, que son 1.100 euros, despois de 10 metros a 12 son 2.700, e de 12 metros para hasta 14 son 6.000, non? Hai unha diferencia enorme de cantidades. E pois daí a partir de 24, pois son 25.000, son 150.000, hasta un máximo de 300.000 según o tonelaje da embarcación. Pero, bueno, como te digo, hai embarcacións, está mal feito porque parece que non conocen o sector, que hai embarcacións pequenas de menos metros que traballan arrimadas máis á costa e outras máis grandes que traballan canda nós, ca mesma arte, na mesma zona, dentro dunha ría, e hai embarcacións máis pequenas, según a arte que se dedican, pois que teñen que navegar 20 ou 30 millas, ou que sea, está moito máis fora, non? Ou outras artes como os miños ou as nasas que están constantemente cambiando a súa posición, polo que a pesar de ser de menor tamaño gastan moito combustible. Pérez sinala que para o sector esta axuda única non é a solución. A solución é todo aquele mariñeiro, toda aquela embarcación que vai a un surtidor, pois ten que ser gravado aí, non? Aí onde sería. Xa que nos últimos tempos o combustible supón unha porcentaxe maior nos gastos dos armadores. Estábamos nun 40% e xa pasamos do 50% do gasto que estamos tendo para a produción do peixe, non? Estábamos nunhas cifras de 60, 70 céntimos, algún día 80, e agora mesmo estamos xa ca subida que está habendo, e polo que estamos escoitando, nos están dicindo que se vai a seguir subindo, estamos en 90 e casi €1 en algúns concesionarios, non? Entón, isto xa vai a pasar dos 50, vai a chegar un momento que xa vai a ser casi inviable salir para o mar, non? Porque o mar hai que entendelo, non só é dicir que é moi caro ou moi barato unha cousa, cando sabemos que os precios baixaron, depende do mal tempo que haba, depende moito que a veces sales para o mar cos mesmos gastos, os gastos sempre os levas, e a veces pescas, outras veces non pescas. Ademais de contar cos prezos que alcancen os produtos en lonxa. Por iso sinala que, como se siga así, será inviable saír ao mar. Mentres o sector agarda resposta ás alegacións, as embarcacións poden solicitar axuda ao combustible ata marzo.